Sí. Boa tarde a todos e todas. Continuamos coas sesións desta tarde, que son 2 mesas de experiencias. Esta primeira mesa chamase a fotografía como expresión de identidade local, na que moderará a mesa Ana Justo. Ana Justo é licenciada en Historia da Arte pola Universidade de Santiago de Compostela, onde tamén acadou o Diploma de Estudos Avanzados co traballo a fotografía post-mortem na provincia de Pontevedra. Cursou o Máster en Arte Crítica e Museoloxía Contemporáneos da Universidade de Santiago e o Máster de Museoloxía e Museos da Universidade de Alcará. Toda a súa traxectoria profesional desenvolveuna no eido da museoloxía e comezou a súa formación na materia cunha bolsa de 3 anos no Arquivo Gráfico do Museo de Pontevedra, máis tarde no Museo Pedagóxico de Galicia e no Museo das Peregrinacións de Santiago. Colaborou como técnica externa en distintos proxectos do Museo Masó e do Museo Etnolóxico de Ribadavia. E traballou como técnica de exposicións no Concello da Coruña durante 3 anos e medio e dende 2016 ata a actualidade ocupa o posto de técnica do Museo do Concello de Oleiros. Nada, moitas grazas. Ana xa presenta os membros da mesa. Bueno, pois grazas, Andrea, por a presentación. Bueno, pois quixera empezar esta mesa dando as gracias á Deputación por darnos a posibilidade de falar sobre a problemática da xestión e a conservación de fotografía, porque este é un foro no que coincidimos todos que era moi necesario, non? Gracias, Andrea, tamén por artellar estas xornadas, neste caso esta mesa que penso que pode ser tamén bastante interesante. O título desta mesa, como sabedes, é a fotografía como expresión de identidade local. E, bueno, nela tentaremos facer unha pequena panorámica de como se está a tratar o legado fotográfico en distintas entidades locais da provincia da Coruña, exemplificadas na actualidade, no que se está a facer, por exemplo, no Porto do Saón, en Cambre e en Carral, non? Bueno, pois, como unha moi breve introducción pola miña parte, pois partimos de que a fotografía é un artefacto complexo, tanto no que ten que ver coa súa conservación, como ben o vemos podemos ver pola mañán con Ángela Gallego, así como tamén no que ten que ver co seu tratamento técnico, non? Unha imaxe fotográfica é un documento en sí mesmo que aporta unha ampla cantidade de información en todo tipo de niveis e por iso as conservacións e coleccións de imaxes son esenciais para calquera comunidade. Conservar este patrimonio para as xeracións futuras é esencial para poder construir a identidade a medio e longo prazo de calquera pobo. E, por tanto, un legado esencial para entender a paisaxe, os usos e costumes dun determinado grupo social, pois dende as festas, moda, forma de vida, tecnoloxía, etc. E, bueno, calquera outra aplicación que nos podamos imaginar, non? Entón, bueno, vamos a intentar nesta mesa con os que me acompañan, que vos vou a presentar agora. Temos en primeiro lugar a José Manuel Vázquez Lijó, que é doutor en Historia pola Universidade de Santiago de Compostela e premio de tesis doutoral da Universidade de Ciencias Sociais da Deputación Provincial de Pontevedra no ano 2005. Desde 2007 e ata a actualidade exerce como profesor asociado da área de Historia Moderna da Facultade de Humanidades de Documentación da Universidade da Coruña, docente ademais en másteres oficiais das Universidades de Murcia e da Pablo de Olavide en Sevilla, compatibiliza ademais as súas facetas académicas coa dirección do Museo Marea de Porto do Son dende 2013. Especialista en Historia Marítima de Galicia e autor de 6 libros e máis de 30 publicacións científicas en revistas e obras colectivas. Entre as súas monografías citamos, entre outras, Labrando carballos á beira do mar, a carpintería de Ribeira na provincia marítima da Coruña a finais do Antigo Réxime, de 2010, Luces sobre a Casa de Goiáns no Antigo Réxime, 2012, O son que coñeceu Ramón Caamaño, Xentes, espacios dentro e fora do marco fotográfico, que ademais foi unha obra gañadora do 11º premio Emanuel Murguía de ensaio da Deputación Provincial da Coruña en 2017, Donos de Seu, Loitas, Arelas e Froitos da xente do mar do Porto do Son, editado por Xerais en 2019.
Ademais, temos con nós tamén nesta mesa pois a Ramón Boga Moscoso, que Ramón é responsable do xacemento romano de Cambre en excedencia. Actualmente é o concelleiro de Turismo e Patrimonio do Concello de Cambre. É licenciado en Filosofía e Ciencias de Educación pola Universidade de Santiago de Compostela. A súa labora fundamental nos últimos anos centrouse principalmente na actividade de divulgación, unha boa xeira de artículos en revistas especializadas e diversas publicacións de ámbito galego. Unha das actividades que ten que ver coa recuperación da memoria son a creación da Fototeca de Cambre, un fondo que na actualidade conta con cerca de 30.000 fotografías digitalizadas e coa edición de 6 libros que amosan a potencia do dito arquivo, todos eles co título xenérico de Estampas de Cambre. E completa esta mesa Carlos Lorenzo Pérez, que é técnico de Cultura do Concello de Carral desde 1995. Actualmente preside a Asociación Galega de Profesionais da Xestión Cultural, responsable do proxecto Fotos para 1000 historias de Carral, no que recompila, rehabilita e arquiva e exhibe antigas fotos deste municipio. Tamén é fotógrafo, con 4 libros publicados, con obra propia e exposicións que teñen percorrido múltiples salas de Galicia, e documentalista. Na actualidade está na fase de produción dun documental sobre a figura do fotógrafo José Gestal Cardoña, que como se lle coñecía. Entón, voulles dar paso a eles para que fagan a presentación destas interesantes actividades que están a levar a cabo nos seus concellos. Vouvos pedir si que sexan unha presentación que se cinga uns 10 minutos, vale, para poder despois abrir un pequeno debate e convidar tamén aos presentes a participar nel. Vale, gracias. Moi boas tardes a todos e, bueno, grazas por este convite, especialmente a señora comisaria. Bueno, para mí é un placer falar de algo que, bueno, non me queda outro que coñecelo, porque levo, pois, anos traballando sobre a historia, o patrimonio, a memoria colectiva dun concello da Ría de Muros Noia, por todo son. Non sei se estás aquí, teño máis material, pero despois, se queredes, a raíz das preguntas, podemos voltar á presentación. Evidentemente, cando eu cheguei ao son fai 9 anos, xa había cousas antes. Había libros como os que estedes vendo aí, dun estudioso local, pero eu, ca miña formación, a miña metodoloxía, botaba en falla, que non estaban contextualizadas as imaxes. Entón, pois, empezamos a traballar a este respecto desde o Museo Marea, onde traballo. Fun a moitas casas, chamén a moitas portas e topeime que o estado de conservación das imaxes, bueno, deixaba moito que desexar, e en verdade moita xente non sabía nin o que tiña, estaban en circunstancias, bueno, lamentables, non? Algúns estaban en albus, como vedes aquí, e a maioría estaban, bueno, a verdade é que a xente en xeral colaborou, unha vez que, bueno, que ganastes a confianza, deixaronche realmente material para que ti empezases a traballar con el, no que fixemos foi ir organizando. Onte xa creo que falou aquí Denis, verdad? Denis, o herdeiro de Ramón Camaño. Houbo a circunstancia que Ramón Camaño estivo no Son con motivo da publicación dese álbum que vedes aquí, que se levábase moito daquela en Galiza, toda a vila quería ter un álbum de postais, non? A partir de aí comenzamos unha investigación, Raúl Soutelo e máis eu, sobre, quisimos que fose un relato coral, en boa medida contextualizando imaxes, pero tamén testemunhos en primeira persoa, documentación de arquivo. En verdade, este traballo non sería posible sin a xente que vedes aquí. Deles, 3 siguen vivindo, son nonaxenarios, morreu María, e obviamente esas imaxes non están sacadas por Ramón Camaño, senón que tiñan que acudir, en este caso, a Noia, o fotógrafo máis cercano. Camaño ten un fondo extraordinario, entón serviu para falarnos da identidade do Son, porque aquí vamos a falar de identidade, é un pobo mariñeiro, moi boas imaxes, tamén, por exemplo, dos oficios tradicionais, das romerías, e tamén hai que dicilo que, desde o punto de vista da historia da fotografía na Bisbarra do Barbanza, pois descubrimos que formou a un fotógrafo, a Jesús Cés, aquí o tedes, amigo seu, amigo da alma, que traballou pouco. Son, como moitísimos outros concellos galegos, a inmensa maioría, a marxe as capitales de provincia, algunha vila importante, pois non tivo oferta estable fotográfica dos anos 50.
Entón, que saibades que neste libro, que obviamente ten o título de O son que coñeceu Ramón Camaño, hai moitas imaxes que non son de Camaño, que son froito, digamos, do traballo realizado desde o Museo Marea. Quería dicirvos que, entre outros, descubrimos a faceta deste home de aí de arriba, que se coñecía como Paco da Luz, porque traballaba en Fenosa, era fotógrafo aficionado. Entón, que ocorre? O son tiña que acudir nas romerías ou para unha foto de boda ou de procesión a fotógrafos da contorna. En concreto, el traballou pa Quintana, un fotógrafo da Por do Carmiñal, de onde eu sou, por certo. Entón, bueno, pues organizamos este fondo, bueno, xavos aquí unha captura de pantalla do arquivo de fotos de Paco da Luz. E tamén, lamentablemente, como ocorreu en tantos lugares, perdeuse o fondo de un fotógrafo sí que con estudo estable, que era Foto Roque nos anos 50. Lamentablemente, non temos nin imaxe de Roque. Solteiro, os herdeiros non coidaron o legado, en verdade, pois eso, non aproveitamos que estamos con nunca máis, a ver se nunca máis se perde tanto patrimonio como é o fotográfico, non? Unha segunda, digamos, utilización con sentido, digamos, de territorialidade do traballo noso, foi con motivo da inauguración da nova Ribeira do Son. Pois optouse, grazas a fotografías antiguas que lle cedemos aos arquitectos, por destacar unha icona, a nova icona, que é unha estacada que vedes aí marcada, non? Unha estacada é un secadoiro de redes. Este actual metemos ali, pois, en boa medida, botando man de documentación de arquivo e, por suposto, de fotografías, pois falamos das paisaxes humanas desa beira-mar. Por exemplo, fotos extraordinarias como esta, que esta foto non é nada común, porque normalmente, cando unha persoa non se acostuma a posar fora, é menos posar con roupa do día. Esta familia é unha familia extraordinaria, eu coñezo a netas desta xente, realmente siguen sendo extrovertidos como esta xente, non? Tamén, obviamente, as muxeres da conserva. E tamén, grazas a estas panorámicas, aéreas, en este caso, de paisajes españoles, pois destacamos o que era realmente o elemento significativo desa beira-mar, que era un porto, porque Galiza estaba chea de praias, pero de poucos portos. O Son tivo porto, digamos, artificial desde o século XVIII, que se chamaba Comboa. Fixados hasta que punto que é o símbolo do escudo do pobo, daquela e hoxe. Ben, quería, avanzando despois, se queredes, paramos sobre algún destes aspectos, tamén hai que decir que a fotografía, a parte da súa, digamos, connotación artística, ten un valor documental extraordinario. Aquí seguro que se falou disso xa. Mirad, esta fotografía é moi interesante. Esta fotografía quizás sea a fotografía máis antiga que está no Son. Non está nunha colección dunha familia do Son. Está no extraordinario fondo do Padre Gaite de postais, que está no Mosteiro de Pollo, un gran coleccionista de postais, entre esas está esta. Bueno, pois aquí vense, a cara é difícil datala, pero en todo caso, alrededor de 1900, vesen esas estacadas, esas estruturas de madeira. Ben, se vamos a un óleo de época, non hai estacadas. Por qué? Porque fixo unha recreación do pobo. Se non tuviéramos esa imaxe, podíamos dubidar se había estacadas no Son. Bueno, se vas a arquivos, pues, sábelo, non? Pero quero dicirvos que en eso sí que ten moita potencia documental. E falando desto, xa vou co último, digamos, aspecto que quería tocar, que é no que estamos traballando agora. Mirade, vou para atrás. O home que pintou ese cadro é este que tedes aquí. Era un burgués, un dandy, que foise a Argentina. Ben, pois estamos agora intentando reconstruir unha crónica colectiva da emigración do Son a Montevideo e a Bos Aires, en concreto a Avellaneda, porque ali hai dúas microsociedades que xa son centenarias. Bueno, pois fomos hasta Avellaneda, hasta Argentina, a ver si para salvagardar a documentación desa sociedade. E nos topamos nun sobre con algunhas fotos para nós extraordinarias, porque son fotos de unha visita que non está documentada. Bueno, supoño que se perdemos moitísimas horas en galiciana, ao mellor a documentamos, de xente desa colectividade ao Son, con motivo posiblemente de facer un cemiterio, que foi, digamos, a obra, digamos, filantrópica, benemérica, que se quixo facer ali. Bueno, pois este home que vedes aquí marcado é ese outro, ese Antonio Rodríguez de Fraga. Están todos os nenos con banderitas argentinas, como podedes ver aquí. Obviamente, a identidade do Son tampouco se explica sin a emigración.
porque incluso unha das rúas principais durante os tempos da Segunda República chamouse Bos Aires, esa postal de Camaño que tedes aquí. Ben, tamén traballamos sobre Montevideo. Aquí tedes imaxes desa colectividade. Evidentemente, nós non podemos aspirar a coñecer a cada unha desas persoas que están en esa imaxe, pero hai a sorte cando hai familias que gardan non solamente fotos, senón cartas, correspondencia, podemos realmente interpretar esas imaxes. En concreto, non nos dá tempo, pero depois, se queremos, paramos. En esa carta se alude á imaxe recibida por a sobrinha, que é a da riba de súa tía, en Montevideo. E pídelle a sobrinha que lle manda a súa co seu irmán. E o que lle di a sobrinha é que tía xa quixera eu, pero as fotos valen caras, e a ver se aforro. Ao final, a rapaza aforrou, e realmente hubo unha comunicación, un intercambio epistolar e tamén fotográfico entre estas. O mesmo podemos decir desta outra muller, Gloria Santos, que viveu 107 anos. Pois esta señora, aí a tedes, foise de mociña a Argentina, aí tedes como socia a tarxeta de embarque, e tamén como socia do Centro Galego aquí a tedes, en Mar del Plata, como non, disfrutando dunha xornada de lecer, e aquí a tedes con 105 anos. Bueno, pois esta señora, non con 105 anos, pero con 90 e tantos, publicou unhas memorias. Nesas memorias falanos desas fotos, das fotos que sacou ela. E non só eso, sino que cando voltou da Argentina, e voltou por circunstancias, eu creo que foi a saudade, porque estaba solteira, estaba en moi boa posición, e pois voltou xusto no inicio do alzamento, e veu cunha Kodak, e con esa Kodak fotografou o son. Aí a tedes, pois, no son de volta. Evidentemente, hai moitísimas imaxes e non podemos tratalas todas. Intentamos tratar aquelas nas que temos unha intrahistoria, nas que coñecemos a quen as enviou. Esta é a típica fotografía de emigrante en que lle manda aos pais un retrato seu para que nun fotogravado un pintor lle meta a imaxe. Aí o tedes a Ángel Ventoso, que sempre mantivo contactos fortes, afectivos ca casa nai. Aquí o tedes outra vez, cas fillas, e outra carta do pai agradecendo que lle mandase pois a foto familiar, verdad? Obviamente, as fotos, a maioría que contamos son retratos colectivos ou individuais, pero a veces hai a sorte de que gardan fotos de comercios onde traballaron. Isto é super excepcional por unha razón. Non sei se sabedes que realmente os galegos botaban moito en falla moitas cousas alá, e entre as cousas que botaban en falla era comida. E pedían que lle mandasen sardiñas. Sardiñas. Moitas veces as cartas. Aí tedes uns toros do casco, isto está en Avellaneda. O sea, no extrarraio de Bos Aires, aí tedes un tabal de sardiñas, porque as vendía, porque a colectividade galega pedía sardiña, non sei como chegarían alá. Aí a tedes. Bueno, aquí temos, en verdade, este é un obxecto que trouxen para que unha profesional mirase o que podemos facer con el. Isto é un álbum que o temos ali en cesión de unha persoa que topouno nun baúl, é unha casa dun cura. En esa casa dese cura había moitas fotos, porque a elite eclesiástica pois tiña tendencia a coleccionar tarxetas postais. Prácticamente todas as fotos que están aí non sabemos quen son fotos de emigrantes que teñen máis de 100 anos as fotografías. Por exemplo, esta, solamente sabemos que está retratada en Bos Aires, como tantos, ¿no? Como tantos. Este sabemos que está en Bahía Branca, apenas sabemos nada máis. Nada máis por a miña banda. Creo que me achustei un pouco o tempo, grazas. Vaya, parece que lles metín... No. Medo. Ben, pois, deixamos entón este espazo a Ramón Boga para que nos conte a súa experiencia en Cambre, que tamén interesante. Boas tardes a todas e a todos. Bueno, super interesante a charla de José Manuel. Eu vou a contar rapidamente a miña experiencia dentro no xacemento romano de Cambre, Oficina de Información Turística, e como empezou unha aventura que era un pouco de, non sei se decir de broma, que era froito da miña inquietude intelectual, por suposto, filosófica, un pouco de... Eu son de Sigrasa, unha parroquia de Cambre, e sempre tuve paixón polos álbumes fotográficos. Eu me pasaba o día mirando as fotos familiares, non? Creo que contribuín tamén a estropealas con aqueles anos en que viñeron
os álbumes alemáns de plástico que se pegaban as fotos, e que a verdade, outra das labores que tuven accedendo aos arquivos fotográficos familiares foi conseguir que eliminaran as fotos deses álbumes. Eu mismo tuve que facer, claro. E que volveran a recuperar os álbumes antigos ou que cedesen as fotografías a un arquivo, porque senón irremediablemente iban a quedar sin elas. Eu empecé así de broma, quero dicir, de broma non, pero bueno, un pouco pois por matar os ratos mortos, por curiosidade, por o tema filosófico de ver a foto é un documento. Eu nas fotos familiares vía cousas que non vía nadie, parece que só vía eu, porque ti miras o teu avó, miras os nenos, miras a xente que xa non está, pero, sin embargo, a xente normalmente non se mira o que hai detrás, e o que hai detrás é absolutamente interesante, incluso o que hai dando a volta á fotografía, non? A firma do fotógrafo, os anos, é dicir, o tipo de material na que está composta a foto. Bueno, é un mundo, a verdade, os que vos dedicades a isto, é un mundo absolutamente apaixonante. Eu empecé a recoller fotos e, de repente, un día vin que tiña 1000 fotografías. E dixen, hostia, 1000 fotografías, eu teño 1000 fotografías digitalizadas. Conseguín antes de digitalizalas un escáner de puta madre, conseguín do Concello un servidor para guardar as fotos, porque se escaneaban TIFF, escaneaba a moi alta resolución, porque sei que senón despois ese traballo tampouco vale para nada, pero vin que iba a ter un problema, pola cantidad de fotos que iba recollendo. Entón empecé a investigar, tamén a formarme un pouco. Fun a Ribadavia, fun a varios inolvidables xornadas de conservación das fotografías, que non me facía falta. Vamos, non é un fondo físico, é un fondo digital o que manexamos en Cambre. Pero, aínda así, a hora de catalogar unha fotografía, pois é moi interesante poder saber o procedimento de copia, saber en que formato está fotografiada, a época, se é unha tarxeta de visita, unha postal, unha imaxe estereoscópica, é dicir, se está en celuloide ou, bueno, os que vos dedicades a sabedes moito máis o mundo absolutamente impresionante que implica introducirse en este universo. Entón empecé a investigar, formeime un pouco, ao final creo que mirei en prácticamente todos os sitios do mundo, pero claro, eu a un programa de xestión exixíalle unhas cousas que non estaban, exixíalle unhas cousas que me valeran para min e que eu creía que valeran para a xente cando fixera un arquivo público, non? Que poidese buscar facilmente, bueno, pois se pos cruceiro, porque salgan todos os cruceiros que hai en 30.000 fotografías, non? Ou acotar, pois cruceiros nos anos 50, cruceiros, eso conseguino, para non mantervos en... Bueno, empecé a traballar, ao final non había nas universidades europeas, froito de colaboración, había en estudio xa non me acordo, perdonad, xa non me acordo dos nomes, pero para facer programas de xestión de fotos a nivel europeo, algo pan-europeo, bueno, ao final onde o conseguín, pois como sempre en Cataluña, o conseguín, que lle teño que agradecer un montón de cousas, Archivo Municipal do Concello del Ayuntamento de Girona, que era o APC Imaxe. Un programa, bueno, ahora parece que quedou un pouco obsoleto porque non creo que a empresa non está, non se actualiza, non sei moi ben como é o tema, pero bueno, a mí sigue me valendo, non? Un programa absolutamente incluso vale para calquer tipo de documento, pero bueno, para min valeume para a fotografía como documento, é dicir, é onde podes catalogar absolutamente todas as fotos con unha numeración, con un montón de campos, grupos, subgrupos, é dicir, unha auténtica barbaridade. O peor é que eu tiña que facer eu eso, claro. Eso foi un traballo inxente, non? Bueno, por simplificar un pouco, eu no ano 2005 aproximadamente tiña 10.000 fotografías. Empecé no 2002, no 2005 tiña 10.000 fotografías, das cuales tiña metidas no programa unhas 3.000, que é un
coñazo, pero é bonito. A verdade que é un traballo inxente. Non sei nin como o fixen. O asunto é que no ano, creo que foi 2008, Plan Zapatero, non? Eu tiña unha compañeira no Concello de Cambre que era un hacha para conseguir subvencións e para facer o imposible, que era Carmen Pita, a quen lle teño que agradecer moitas cousas, e está no Concello da Coruña, e conseguiu unha subvención dentro do Plan Zapatero, que é absolutamente increíble. E a conseguiu, porque é normalmente para obras, non? Pois conseguimos esa subvención e catalogamos nese programa 16.000 fotografías. Tiñamos xa 20 e tantas mil, conseguimos catalogar 16.000. Fixamos a página web, que hoxe está desactivada porque tivemos uns problemas, a ver se as poñemos outra vez en marcha. Pero bueno, que era un ano, un daqueles primeiros anos que eu facía un seguimento tremendo da página web, pero un ano tivemos 3,5 millóns de visitas, é dicir, foi unha auténtica emigración, sobre todo, claro, marcas o nome e salíache, pois, nome da familia, posiblemente o encontraras tamén. Agora mismo temos eso, seguimos tendo catalogadas, eu non estou no museu, por tanto, seguimos escaneando fotos, co cual a cousa se desborda. Eu, a ver, sou unha persona moi coñecida, me abren as portas, é tremendo coller a caixa de zapatos, e ver todas as fotos, é increíblemente, bueno, en bastante bo estado de conservación, pero coas súas limitacións. Entonces, eu fago unha labor casi de evanxélica, dicindo a xentes que cedan as fotos, que as teñen en formato digital e que lles é moito, bueno, que sería moito mellor, era unha maneira de salvagardar a memoria histórica. Podes pasar un pouquiño. Teño aquí, joder. Teño aí un PowerPoint, non sei para qué. Bueno, eu encontrei xoias. Puiden escribir artigos que, gracias ás fotos, puiden, gracias á fotografía como documento, puiden datar fechas, por exemplo, da plantación dos plátanos do campo da feira da carretera da estación de Cambre, con un error de 2 anos. Gracias ás fotografías, encontrei fotos en Argentina, imaxes estereoscópicas, encontrei fotos en Valencia, que tuven que mercar, claro. Encontrei negativos en celuloide de verbenas en Cambre nos anos 20, é dicir, bueno, o mundo da fototeca de Cambre é absolutamente asombroso, todo o que hai. De feito, bueno, fixemos exposicións de fotografía antiga, con baixo título xenérico. Bueno, esa foto, por exemplo, da carretera do campo da feira en Cambre, vemos como é unha imaxe, as árbores siguen sendo as mesmas, pero a paisaxe cambiou radicalmente. Publicamos 6 traballos en torno, sempre estampas de Cambre, pero pois sobre a moda, é dicir, nas fotografías podes rastrexar perfectamente desde o século XIX, é dicir, ata hoxe en día, como foi evolucionando a moda cos nosos veciños. Eu tamén me gustaba moito extraer esas consecuencias, seguindo un pouco a estela, perdonade seguindo a estela de Benjamin, ou seguindo a estela de Berger, aquel libro maravilloso, Mirar, é dicir, como hai que mirar. É dicir, mirar non é ver, é dicir, mirar hai que escudriñar, ver o tema psicolóxico, as personaxes, é dicir, como están, como posan, como posa un labrego con unha roupa de Chanel, que facían as costureiras daquela maneira, collendo os patróns das revistas de moda ou das casas onde servían, e ver a mesma xente que a mesma roupa, pero original, é dicir, a pose, é dicir, como cambia sociolóxicamente, bueno, é unha barbaridade, é dicir, ti ves a foto e sabes quen é, non? Pero tamén adivinas a dignidade desa persona, non? Bueno, eu creo que xa vos contei prácticamente todo o que tiña no guión, eu non sei como falo aquí moi raro. Esta, por exemplo, esta que vos decía, é unha foto é increíble, é unha verbena, vedes, nos anos 20.
no ano 1926. Esta é unha foto que atopei de casualidade, buceando por internet, dun coleccionista que encontrou nun basureiro, non? Que encontrou uns 80 e tantos negativos en celuloide, non me acordo o formato, eran bastante grandes, todos fondos da familia do alcalde Molina, non? Que veraneaban en Cambre. Entonces, bueno, son impresionantes. Incluso hai fotos do enxoval dos regalos dunha boda, non? Que é tremendo. Vemos aquí fotos, por exemplo, de Cecebre. Esta foto tamén é de principios do século XX, cando o apeadeiro era simplemente un chaboliño pequeniño, non? Co tren vindo de frente, non? Ou as actividades da ría, as actividades areiras, unha das actividades dos... Aí ese documento nos permite ver a Ponte do Burgo rota, é dicir, conservaba con 2 arcos rotos, e as lanchas típicas dos traballadores de Ribeira que extraían a area para a construcción. E esta imaxen, que é tamén unha imaxen escenográfica de autor, de fotógrafo, non sei quen é, posiblemente pode ser o Abrillón ou o Selier, que eran a xente que andaba por toda esta comarca, non das Mariñas. Pero foi unha escenografía, vedes aí ao fondo o cura, un altar, os 2 nenos mirando, é dicir, é un decorado. Eran estos autores, sobre todo Selier, Abrillón, toda esta xente, tiña unha mirada cinematográfica, pero absoluta, vamos. As fotos de Selier de estudio, vamos, se poden comparar cos millores fotógrafos do cine negro americano, se queredes. Isto é o centro de Cambre, un dos primeiros coches que en Cambre. Ademais, a sorte destas fotos é que sabemos que coches, casi sabíamos a matrícula, non? Sabemos o primeiro coche que nos falaban, ainda quedaba viva, cando eu encontrei estas fotos, quedaban vivas a xente que conoceu esta familia, que conocía estes coches, non? Ou o tío Farruco de Armental. Esta foto é unha foto de 1900, pon aí a data, non? De 1913, de 1913, é dicir, aí o tío de Armental, que podía ser, o tío Farruco de Armental, que podía ser o tío Juanito de Sigraso, o tío Tato, eran todos iguales, co mismo carro, co mismo sombreiro, ca mesma roupa, co mismo pitillo, que parezco eu tamén, e co mismo chisqueiro. E, por último, gustaríame facer lectura a este escrito de Berger, que me parece absolutamente fundamental, porque fai referencia aos meus fundamentos epistemolóxicos, non é dicir, o que eu pretendo, o que me gusta, o que quero que sexa o arquivo. Quero que sexa un arquivo público, de acceso público, fácil de manexar, e que a xente poida levar as fotografías que necesite, non? Decía, que facías... Bueno, a ver como fago. Non teño as... Que facía ás veces da fotografía antes da invención da cámara fotográfica? A resposta que un espera é o grabado, o debuxo, a pintura, pero a resposta máis reveladora sería a memoria. É dicir, eu creo, sinceramente, e os datos así mo están corroborando, que a fotografía, sobre todo a fotografía do siglo XX, a primeira fotografía dos primeiros anos 20, incluso a seguinte, reflite de alguna maneira, a fotografía é a imaxen do mundo. É dicir, é a imaxen do mundo, describe o mundo. Agora o que temos é un mundo de imaxes, é dicir, temos 1000 imaxes que ao final sacamos 1000 fotografías e non vemos nin a primeira, non? O que fan as fotografías ali fora, no espazo exterior a nós, realizaras anteriormente no marco do pensamento. Efectivamente, é dicir, non vou explicar, a fotografía non interpreta ao suxeito, senón que é unha pegada deste. Moitas grazas. Entón paso a Carlos Lorenzo e vamos a tentar, ser breves porque nos está quedando xa bastante pouquiño tempo para poder facer o debate.
Vou intentar ser rapidiño. Bueno, boa tarde. En primeiro lugar, agradecer o convite da Diputación e de Andrea en particular e parabenizar por facer estas xornadas tan necesarias e que agardo que non haxa moita distancia coas seguintes. Necesitámolas e vennos moi ben ter este tipo de foros, de encontros, de lugares tamén de aprendizaxe e de difusión. Bueno, vou falar dun... Eu chamolle, o sea, como son xestor cultural, para min é un proxecto cultural, pero evidentemente ten todo que ver co que se leva falado no día de onte, no día de hoxe, non? De arquivo, de difusión, de patrimonio, de memoria, de todo iso, non? Nos chamámoslle así, puxémoslle un nome, non me atrevo a dicir que sexa unha marca, pero sí me parecía interesante poñerlle un nome. Desde hai anos traballamos con isto das fotos para as 1000 historias de Carral. Todo este proceso naceu no ano 98, creo que sin ter moi claro que era o que estábamos a facer, porque, bueno, a raíz dunha proposta que nos chegou a través dun fotógrafo local, unha persoa así nova, bueno, plantexou no Concello a posibilidade de facer unha recompilación fotográfica desas fotos. Estamos falando do 98, non había ainda os procesos de digitalización, ou polo menos non estaban así tan estendidos. Facía unha reproducción da foto, o sea, unha foto da foto que ele iba recollendo polas casas. Nos entregaba unha folla de contactos e nos entregaba en diapositiva as copias. Se facía unha exposición, facía unhas ampliacións e editouse un libro. Un pouco, digamos, que era, bueno, como un traballo así inicial, no que, bueno, xa digo, quizás non tivéramos así demasiada ambición, ni tampouco teríamos moi claro que era o que estábamos a sementar, non? E aparecen, por exemplo, as fotos, porque nos máis nos deu enmarcadas, se fixou unha exposición, son tamaño 25-30, e unha exposición que ainda conservamos que está de maneira permanente nunha sala da Casa da Cultura de Carral. Sí que me gustaría un pouco contextualizar un feito que, bueno, Carral é un concello actualmente de 6.500 habitantes, forma parte do segundo anel, digamos, da área metropolitana da Coruña, pegado a Cambre. De feito, pois a veces hai fotografías que nos atopamos Moncho e máis eu, se hai dúas copias, a veces unha ten el e outra teño eu. Pero que dicir, é un concello rural. Hoxe non é tan rural como o era, o mellor, pero sí que o era, e digamos que a súa principal vía de comunicación, que é a estrada que comunica a Coruña con Tui, pasando por Santiago, digamos que era o xeito un pouco de estar comunicado co resto do mundo. E isto por o que eu comento, porque, bueno, a verdade é que o grosso das fotografías coas que contamos son do século XX, incluso a partir dos anos 40, a gran parte dela. Veremos despois cal é a máis antiga que temos aí, que é do século XIX, que nos chega, pois, desde algún dos pazos que hai, a xente pudiente e tal, pero que están contados, que tamén contamos con moi pouca colaboración por parte deles para cedernos fotos, pero despois o resto da xente, de carácter moi humilde, pois non tiñan fotos, ou se as comenzaron a ter, as tiveron eso a partir dos anos 40, ou así. Entre 1900 e 1940 atopamos algunhas fotos, cheganos algunhas fotos, pero polo xeral tiradas no estranxeiro e que nos chegan a través da emigración. Dese primeiro traballo que decía, que, bueno, fixo Cándido Díaz Mosquera, publicouse este libro na editorial Espiral Maior, que se esgotou enseguida. Era a primeira vez que se facía unha recompilación así fotográfica. E, xa digo, foi un exitazo, non? Desde ese ano 98, pois, bueno, para que pasaron varios anos, non estivemos máis coa ansia de traballar nese tema, pero, bueno, sí que en algún momento determinado, pola miña parte, parecíame que era interesante retomarlo e un pouco sistematizar un sistema de recompilación e de arquivo, non? E de difusión. Temos moita ansia no tema da difusión, de que todo ese traballo acabe chegando á cidadanía, non? Entón, bueno, pois recuperamos a cuestión, pero xa con outro modelo. Non andábamos nós polas casas, non tiñamos a capacidade de facelo. Pensade que o facemos desde o Departamento de Cultura do Concello, no que o equipo está formado por unha persoa que é a que vos fala. Entón, pois, este tipo de traballo que non entra no traballo habitual do departamento, pois, é de maneira excepcional e hai que darlle un especial esforzo que non sempre estamos en capacidade ou en disposición de poder facelo.
Pero, bueno, collín aí un pouco de forzas e argallamos un sistema para que, bueno, fora xente que voluntariamente se achegara a nós e nos levara pois, as súas fotografías, incluso pois, ata o fixemos dando premios, non? No que colaborou como xurado, por certo, aquí Moncho. Bueno, a verdade é que nos deu bastante bo resultado, tivemos bastantes sesións. É certo que, bueno, chega moita fotografía que non era, digamos, a que nos agardábamos. Aquí tamén creo que hai que puntualizar, e supoño que nos pasará a todos os que traballemos neste eido. Nos temos a aspiración de contar con fotografías que nos aporten un valor documental esencial, pero a xente ao final, cando se dá a foto, e cando as ve, polo menos no noso caso, tan só está preocupada de recoñecer os que aparecen na foto. A súa principal inquedanza é pois este é o fillo de Menganito, esta é a miña amiga que morreu no ano non sei que, e tal. E eu estou o mellor fixándome nas vestimentas, na arquitectura da paisaxe, non sei que, eles ese dolle igual. Eles están preocupados un pouco por recoñecer as persoas que aparecen na foto, no caso de que sexan pues, fotos de persoas que no noso caso son a meirande parte delas. O proceso, pois nada, facemos esa recollida, que xa digo, máis ben, ou ben nos detectamos algunhas persoas que poidan ter pois algún fondo interesante, pois senón, bueno, pois que se achegan a nós, facemos un escaneado de alta calidade, no caso de algunha foto que, bueno, para a súa exhibición consideramos que se poda retocar ou incluso, bueno, se poda precisar en algún momento algún tipo de reconstrucción, falamos sempre de digital, pois tamén o facemos. Arquivamos, estamos ainda dunha maneira precaria, sempre estamos a falar, igual que con Moncho, de digital, nós non nos quedamos coas fotos que nos dan, non temos a capacidade de poder xestionar un arquivo físico, entón, pois, é certo que hai xente que non las deixa e pois non ven por elas, entón as temos ali e intentamos conservalas, pero, bueno, non é a nosa pretensión facer de momento un arquivo físico. Intentamos realizar copias de diversas calidades, si que lle damos e os motivamos, algo que agradece moita xente, bueno, pois si que lle entregamos as súas fotos digitalizadas, non? Eles pois empreganos por os fins que desexen. É bastante habitual que moitos despois queiran aproveitar para espallalas de maneira familiar, non? Esas copias. E despois, bueno, pois con elas traballamos para facer exposicións e publicacións, non? Esta era a foto que vos comentaba, que é a foto máis antiga que temos, do 1879, hai unha fervenza no Val de Barcia, que é onde están todos os pazos, onde estaba a zona rica. En este caso, o señor do Pazo de Vilasuso, que era un pazo potente, onde saíron moitos persoeiros de relevancia, tanto a nivel estatal como americano. E se notaba que eran os que tiñan os cartos para chamar a alguén aquí e lles fixera unha foto. No tipo de fotografías atopamos un pouco de todo. Eu sí que boto moito en falta, a veces actos sociais públicos, non as BBCs, bodas, bautizos e comunións, senón actos públicos, pero claro, un concello humilde, se facía algo, se era que o chegaba a facer, non chamaban a un fotógrafo para documentar ese acto, non? A veces sí que, aparecen algunhas fotos, porque desde eses anos 40 sí que traballou ali, tamén por Cambre, por Abegondo, pero que tiña así como máis centrado o territorio de Carral, un fotógrafo, Gestal Cardoña, e el, un pouco, o seu xeito de traballar era, moverse, patear, ou andar en bicicleta, cando pudo comprar unha bicicleta, ou despois en moto, cando facía bo tempo, dar unha volta por aí e sacar fotos a xente e intentar o día seguinte irllas a vender. Entón, son fotos tamén moi populares, non son retratos así hieráticos, nin de estudio, nin moito menos, son xente que, segundo atopaba, lle facía unha foto. Evidentemente, se iba a unha romería, a xente estaría máis preparada, mellor vestida, ou se iba, a unha procesión, atopaba a xente de outro xeito. Pero, quero dicir, era unha foto de aquí te pillo, aquí te mato. Entón, as temáticas, algúns actos sociais deses. Hai unha pequena colección feita no ano 50, que debeu ser, traballando el para este fotógrafo, para Fotonova, un estudio da Coruña, que deberon encargar facer unhas cantas vistas do centro urbano
que, bueno, é un pouco pretencioso chamarlle así urbano no ano 40 Carral, pero, bueno, que se fixo e que, bueno, notase que moita xente pois as comprou porque sí que nos chegan da man de moita xente, unhas cantas vistas. Por si non sempre son retratos, digamos, espontáneos tomados pois na rúa, traballando na terra ou como coincidira, non? Sabedes por aí, evidentemente, pois hai fotos eso de comunións, iba ás escolas e facía. Hai o lugar emblemático de Carral, que mellor todos un pouco nos recoñecedes, ademais polo noso pan, pois polo Panteón dos Mártires de Carral, non? Pois tamén é o lugar así emblemático moitas veces para facer moitas fotos. Ademais, xusto en fronte había unha pequena capela, que era o lugar onde facían as bodas as xentes propias de Carral, pois entón, bueno, tamén hai noivos e tal que teñen esa foto xunto ao Panteón dos Mártires. Para nós é moi importante que todo este traballo despois evidentemente se visibilice, non? Cando se fixera esa primeira exposición, desa primeira recompilación, esas fotos enmarcadas, bueno, pues sí, tivo éxito, pero, bueno, había que acudir a unha sala de exposicións, e, bueno, moita xente, a verdade, que ve, se non ten así certos hábitos culturais, faiselle un pouco duro ou estrano entrar nunha sala de exposicións, non? Entón, pois nada, optamos por un modelo que xa levábamos facendo desde hai anos, que era, pois nada, facémolo na rúa. Se fixeron impresións digitais, se marcaron uns paneis que xa temos en propiedade, e facemos exposicións, pois máis ou menos de entre unhas 100, 120 fotos. A calidade da digitalización, como é boa, pois nos permite facer ampliacións tamén pois xeitosas, non? E que teñan calidade. Digo que isto é, digamos que totalmente un éxito, non? Ademais, somos generosos na estancia, na permanencia da exposición para que dé a tempo a vela e avisar a veciños, familiares, retornados, amigos de outras cidades a que veñan e a vexan, claro, a calquer hora do día, a calquer día da semana. Non están condicionados a unha sala, aos horarios dunha sala. Sempre, nestas exposicións, sempre, a calquer hora, atopábamos xente mirando para elas. Nunha primeira edición a fixemos rotar por todas as parroquias, pero, bueno, en anos seguintes se nos facía un pouco máis custoso o asunto, e agora as últimas as centralizamos todas no campo da Feira de Carral, sin ningún tipo de problema, non? Sabedes máis ou menos o tipo de panel que fixemos. Traballamos pois con bastante éxito tamén nunha páxina de Facebook delas, digamos que aí foi a conexión máis importante para coa emigración. A temos un pouco parada porque xa se falou esta mañá, tamén as redes sociais require moito tempo, un traballo metódico e disciplinado, e como antes dixen, a veces non estamos na disposición de poder facelo. Pero, bueno, tamén sí que non o queremos deixar esmorecer, e xa nos estamos plantexando en certa medida pois xa empezar a acudir a outras redes sociais, seguramente Instagram, que será que mellor acollida teña incluso para públicos novos, non? Dese traballo, pois, o último libro que se editou foi este, que leva o mesmo título de todo o proxecto, que contamos aí coa colaboración da Deputación da Coruña, e, bueno, a verdade é que un libro que ademais, ao ser feito na imprenta da Deputación da Coruña, era distribución gratuita de balde, pudemos ser generosos na tirada de exemplares, pois tiñamos unhas colas tremendas na Casa da Cultura tivemos que establecer un sistema de control, a ver, porque tamén nos daba a sensación de que había xente que collía o libro casi así como un kilo de patacas, non? Dame un kilo de libros. Entón, bueno, hasta para que unha certa dosificación e que non se xuntaran libros nunha mesma familia varios exemplares e que noutras non houbera ninguna. Neste traballo, para ir rematando, sí que tamén descubrimos que, claro, evidentemente un valor importante para a creación de identidade do pobo. E había, sobre todo, despois ese traballo que fixera este fotógrafo de Cardoña, entón tamén o quixemos poñer un pouco en valor, contando un pouco a colaboración da familia, que ainda el xa morreu a principios dos anos 20, pero a familia conservaba as súas cámaras, material de laboratorio. Non conservaba porque non tuvo a habilidade de saber conservar o seu arquivo. El sí que fixo, digamos que un procedimento de arquivado, pero que, bueno, non vou explicar aquí agora como foi, non o fixo ben. Un día que volveu a él, quixo mirar, nada, tiña totalmente estragado. E el mesmo xuntou todo nun patio e plantoulle lume. Entón, nos este fondo
o que podemos facer pois, de Cardoña, ou estamos facendo a base de recuperar copias en papel. Non temos un só negativo para iso. Non? Entón tamén as copias a sabedes en que condicións a veces veñen. Pero bueno, nesta digamos que homenaxe a él, o recoñecemento, pois bueno, temos ali unha vitrina dedicada ao seu material, dedicouse unha rúa, fixemos unha exposición exclusivamente con fotografías del. Aí pouco teño as dificultades, que son as que levamos falando en todas estas xornadas. O resultado de todo este traballo, pois as que pongo aí, non? A formación do arquivo, a implicación cidadá, que para nós é moi importante, esa conexión coa inmigración e a transmisión internacional da historia recente. Tamén salientar que estamos coa ansia tamén de facer un traballo de concienciación na xente da conservación das súas fotos. Cando nos dan, dixo, pois isto conservas, que contádelle aos pequenos da casa ou aos mozos da casa ou aos que teñen 30 anos e que o mellor ni siquiera nunca viron esas fotos, o valor que teñen, contádelles que aparece aí, porque sí que notamos que as novas xeracións a veces sí que nin as viron. A veces vou aos colexios, aos centros de ensino, ensinolle cousas e explícolles que isto é para que lles sirve a eles e quedan alucinados. E animos a veces, pois, oye, buscade fotos destas cos vosos avós e que vos conten cousas delas. Creo que é un dos valores que temos que fomentar. Hai que sacalo do edificio institucional e leválo ás familias e leválo á rúa, non? E nada, se hai alguna consulta que queirades facerme, pois aí tedes o correo electrónico por o que queirades, no que poida axudarvos, pois encantado de facelo. Graciñas. A brevidade non é o noso, porque está claro que o que sí que hai unha constante é que as persoas que se vinculan ou que acaban xestionando fondos deste tipo, como xa se foi vivendo, está claro que é a auténtica paixón a que sinten, lévanse adiante por esa paixón. Entón, bueno, eu tiña a verdade que preparadas varias preguntas para poder facerlles aos ponentes e iniciar, digamos, que un debate, pero a verdade é que eles moitas das preguntas que xa tiña plantexadas as resolveron, porque basicamente era cal foi o punto de partida destes repositorios de imaxes, a colección fotográfica se ten un espazo físico ou non, moitos deles xa o contestaron, que sucede cos orixinais despois, para a recollida das imaxes que metodoloxía se emprega, pois creo que xa o estamos vendo e tamén se dixo nas anteriores intervencións. É un pouco como establecer os protocolos para continuar con estes traballos, a implicación cidadá, entón é algo do que xa fomos falando. Entón, como nos quedan escasos 5 minutiños para poder falar nesta mesa, de verdade que o sinto, agradecería a vos que aquelas persoas que queirades facer cuestións, aproveitade que temos aquí pois estes entusiastas que pois conseguiron levar estes proxectos adiante e conservar a identidade de cada un dos seus concellos, porque xa o vedes, a roupa ou a paisaxe, o que son as costumes. Por exemplo, hai unha costume en Oleiros que xa case non se ve, que era o dos zonchos. Estamos na época das castañas. Antes os nenos iban á escola cun zoncho, que era un colar de castañas cocidas que lle preparaban as súas nais e os levaban ao cole. Hai moi poucas fotografías que podemos conservar, por exemplo, en Oleiros que se traballaron, que aparecen nenos co zoncho no grupo de escolar. Entón, cousas como esa que marcan a identidade dunha contorna, non? Pois é toda unha auténtica maravilla poder mantela. Entón, nada, preguntas, por favor, daquelas persoas que estén interesadas. Ahora, por favor, que ninguén me faga un cri-cri. Hola, boa tarde. Unha pregunta en breve. Moitas gracias á organización por estas xornadas que están sendo moi interesantes. Eu simplemente quería ligar un momento estas experiencias que son todas maravillosas coa intervención de David González de hoxe pola mañá, porque a mí interésame moito a parte dos dereitos de imaxe, por exemplo, das persoas que aparecen nesas imaxes. Entón a pregunta era de que maneira xestionaron eses dereitos, por exemplo. Xa sei que a xente acolle moi ben este tipo de iniciativas, pero cando traballamos en arquivos con unha institución que ten unha asesoría legal bastante conservadora,
atopamos dificultades para poder difundir este tipo de materiais. Nada máis, só iso. Grazas. De novo, neste caso, nós, cando reproducimos unha imaxe que por cronoloxía pode estar suxeita a dereitos, directamente pois dirixímonos ao cesatario legado. Entón, pois por escrito, sinálanos que non hai problema para os usos, digamos, da nosa institución. Nunca tivemos absolutamente ningún problema. Bueno, comento agora que, con motivo deses cubos de imaxes na paisaxe da Ribeira, pois cedeume unha imaxe unha persoa que está, bueno, en Valencia, a neta de unha familia que aí sae. Entón, este verán, pois chegou ali a filla da centenaria con unha señora, e entón díxome, bueno, fala castelán, que leva toda a vida en Múnich e tal: José Manuel, mira, te quero presentar a esta señora, la verdad es que está enfadada contigo, pero bueno, yo ya le hablé bien de ti, E dije, bueno, vale. Entonces, que dixe que non lle gustara ver a seu pai na imaxe. Entonces eu dixenlle que realmente que ese razonamento non me entraba na cabeza. É dicir, dixenlle, pero que pasa con teu pai? A ver, está nun espazo vital dele, está no tendedeiro con seus pais, pero por que non queres ver a teu pai na imaxe? E dice, no, es que non quero verlo. Dixe, bueno, pois sinto moito, pero eso non é un razonamento. O sea, a propietaria da imaxe é túa prima, sabes? É que eu non entendo que por que te negas a iso. Estaba fora xa dos dereitos, quero dicirche, pero a veces tópaste, pero é excepcional, a única vez que me pasou. Non sei, os meus compañeiros... A ver, a verdade que é unha cuestión interesante. Nós, desde o principio, eu personalmente, había dúas cousas que me preocupaban. Unha era a manipulación das fotografías, que eso, por eso eu intentei formarme e decirlle á xente, non só á xente, senón eu mesmo co meu arquivo familiar. Que podo facer, como podo facer con isto, non? É dicir, como tratalas, como manipulalas, como escanealas, como as podo ter na casa. Eu recomendo que non se teñan na casa, pero bueno, algunha xente faime caso, non moita. Pero polo menos saben o que hai. É dicir, saben que non se... Bueno, eso é unha parte. A outra era a publicación. Efectivamente, fíjate, nós temos 16.000 fotografías nos procelosos mundos de internet. É dicir, andan por aí circulando, por ese espacio que non sabe moi ben con... E non temos ningún problema. Ningún problema porque me preocupei desde o principio de facer un documento de cesión, aínda que pasen 25 anos e que non... Pero bueno, non hai ningún problema. Non tuve ningún problema. Desde logo da xente maior, ningún. Tuve dun chaval máis novo que min, que me dixo a ver por que el salía na súa primeira comunión nunha foto que el tiña na casa. Entón viña indignado e foi a rexistro ao Concello a protestar. Bueno, claro, as fotografías xa deixan a familia, son os tíos, pois esas fotos se repiten. Entón el chamaba a atención que a foto que el tiña na casa como estaba neste libro, non? Pero bueno, ningún problema, absolutamente ningún. A xente está encantada de verse a seus pais, de ver a seus avós, e incluso, eu lles digo tamén, é dicir, nunha lápide ao final, os conocemos a familia, en internet van a estar para sempre. É unha maneira de trascender, non? Eso. Sí, eu digo mesmo que eles nunca tiven ningún problema, tamén si temos ese documento de cesión de que tal, sabemos que está moi pillado por pinzas, o sea que, bueno, si alguén se pon estricto, pois ao mellor sí que non le vamos a regañar. Pero a nos ten incluso pasado o caso contrario, o sea, de xente virnos a pedir fotos dun parente da que non tiñan nunca unha foto. Mira, que sei que aparece o meu avó nunha foto, dixeronme a xente da súa asociación, e nós non temos ninguna foto dele, tal, non? Bueno, tamén faz un pouco esa labor. Tamén eu creo que a xente entende cal é o uso que se lle dá isto, non? O sea, non é nin lucrativo, é divulgativo, é de interese público incluso, o sea, se fai con un interese público. Isto non sei, estás poñendo en valor unha sociedade, entón eu creo que a xente tamén o entende así. Se nos fixéramos
postais e as vendéramos ou así, bueno, pues, evidentemente eso xa non, pero che digo, todo é de balde, e incluso eso, temos recibido a parte de contrario, o sea, de agradecemento por ofrecer esa posibilidade de recuperar, neste caso, a imaxe de alguén dos que non a tiñan, non? Pero bueno, quero dicir, eu a veces estou moi asustado cas cousas, tamén o digo, a veces digo, a ver que pasa. Pregunta máis? Eu quixera preguntar, bueno, creo que foi moi acertado o formato escollido de paneis expostos na vía pública, pois na vila, ou os libros que se repartiron de balde para chegar a xente de mediana e avanzada idade. Pero mirando un pouco máis a longo prazo, e para salvagardar, digamos, a imaxe e a memoria colectiva das propias fotografías, que formato digital, plataforma, quería saber se tedes pensado onde se vai a conservar, digamos, digitalmente. Sí, estamos un pouco, bueno, traballando ao noso ritmo, que xa digo, é bastante de tartaruga, non? De que, bueno, de que o arquivo poida ser público, de consulta pública, non? O que pasa que, bueno, estamos aínda nunha confección do arquivo para nós, de manexo nos bastante lento, pero a intención é que sí, que eso sexa público, senón tampouco teria sentido. Eu non entendo que se non o facemos así un pouco público non tivera sentido. Por iso tamén estas accións de exposicións do Facebook, a través do Facebook sí que houve moita xente. Claro, o Facebook posa unha foto de calidade baixa, non? Unha resolución baixiña, tal. Houve xente que a veces tamén dicía, oye, e esta foto a teredes, porque, bueno, é a miña aldea, ou aparece aí a miña nai, que é a miña tía, non sei que, a terás nun formato tal, bueno, pois dame un correo electrónico e mando xa tal, non? Pero, bueno, non é o sistema, o sea, é unha fórmula, pero non é a que se debera un pouco implantar, non? Entón, a intención é que sí, é que se poida consultar todo o que teñamos e que sexa público. Pero de momento non o temos así, desa maneira. Nada, unha cousiña moi breve. Eu queria preguntarvos se en cada un dos vosos proxectos tiñades algún tipo de protocolo a hora de facer a selección da fotografía, porque se pode dar o caso de que vos cheguen coleccións moi similares e como descartades unha e elexides outras sen tamén ferir sensibilidades, non, a xente que fai esas donacións ou eses depósitos. Vamos a ver, contéstoche en concreto para o proxecto actual sobre migración. Pois aí a selección non é a calidade en sí da imaxe, sino que coñezamos o que sale nela. Que podamos facer unha historia, unha, digamos, fotobiografía dela. Ese é o criterio. Hai fotos de moitísima calidade en estudos boísimos de Bos Aires, que era un Potosí, fai 100 anos, pero claro, a mí non me di nada, porque para min é descoñecido, e a persoa que a ten na casa non lle di absolutamente nada. Realmente os que facemos investigación sabemos que vamos a unha casa e sabemos máis desa casa que os que están nela. Esa é unha realidade, sabes? O noso oficio é, digamos, escudar a cara atrás, e a xente actual bastante fixo guardando as imaxes que estaban nesa casa. Eu creín entender que criterio tiñamos a hora de escanear unha fotografía, de seleccionar. Eu non selecciono, eu collo a caixa, eu lle digo a un veciño, tesme que deixar a caixa das fotografías, porque eu sei, é dicir, sei positivamente que o 90% dos arquivos familiares están en caixa de zapatos. Entonces algún me digo, como sabes? Bueno, porque entonces aí nesas caixas de zapatos hai de todo. É dicir, non só hai fotografías con maior ou menor calidade, que son documentos igual, incluso a hora do revelado, sabes se son dos anos 70 pola calidade de plata. É dicir, de repente hubo un monte, democratizouse dunha maneira salvaxe a fotografía, a xente que estaba aquí, polo menos en Galicia, na Coruña, era... eu creo que revelaban no cuarto de baño, botaban a solución na bañera e canta menos plata, pois máis
cartos ganaban. Eu teño fotografías miñas, xa son un pouco maior, donde xa non se ve a cara. É dicir, recuperei nas antes porque as escaneei, pero a fotografía en sí, o procedimento de copia está perdido. Eu fotografío todo. Fotografía as cartas, me facía gracia. Eu reconstruí en viaxes na década dos 10, un viaxe dun veciño que foi de Polizón a Buenos Aires, e reconstruín as cartas coas cartas que lle mandaba a seu pai e coa contestación. É dicir, como o colleron, como se chivou unha veciña de Brexo que el non quixo saber nada das súas peticións amorosas, entonces chivouse que estaba de tal. Vamos, son alucinantes. O que encontras nunha caixa de zapatos é a leche. No meu caso tamén, digamos que non escollo nada, a priori recompilo todo. A veces sí que o que facemos, se queremos devolver as fotos con celeridade, non? O mellor as fotos que eu si considero, pois, oye, que non teñen maior, non? Interés, o mellor fago un escaneado, o sea, nun tamaño A3, escaneo o mellor 10 fotos, non? Pois son pequenas, non sei que, e as meto, vale, con boa calidade, e agardo así, non me paro con elas. Pero noutras incluso me paro que escaneo tamén o reverso da foto, o sea, a mesma calidade que o anverso, non? Porque, bueno, por atrás tamén hai veces máis información incluso que na propia mancha da foto, non? Entón, pues, bueno, nos con temas non estamos así a traballar actualmente, pero bueno, sí que hai fotos que a veces, bueno, de un carácter moi familiar, pois nada, un bebé dun ano, fotos que diste, bueno, pois como estas hai millóns e que non hai nada, que non, o sea, non hai máis información que unha personiña ali, non aporta. Entón, bueno, a veces esas, doulle un tratamento, digamos, secundario, pero quedan digitalizadas, eso sí, non? Está máis? Bueno, pois se me permitides a modo de peche rapidísimo do tema, pois polo que estivemos vendo, o que tendes vos aí, pois temos que unha problemática importante co tema da identidade reflectida, o sea, relacionada coa fotografía, que está primeiro en evitar que sigan desaparecendo, que acaben as fumatas, as queimas indiscriminadas de fotografías, e que, por favor, todas aquelas persoas que non deixen que ninguén queme fotografías, moi importante. O feito de que dependa da sensibilidade, do esforzo ou dunha única persoa para que ese proxecto saia adiante, os escasos medios, conseguir que a poboación, temos que facer dende as institucións e dende, pois, mesmo agora que estamos nun foro como este da Deputación, moita pois didáctica sobre a importancia da fotografía como patrimonio de todos para a construcción desta identidade do que estamos falando, e despois conseguir manter isto a longo prazo. Entón, bueno, eu vou lanzar aquí un guante, agardo que non mo toñan a mal e que na Deputación pois o recollan, e que, bueno, pedir ese apoio institucional para poder artellar de algún xeito unha rede, non sei se a través de unha subvención como que se está facendo, de persoal de centros museísticos ou turísticos e demais, o mellor, quizáis podería ser a solución para poderlle dar continuidade a un proxecto como o que teñen estes concellos e para comezalo noutros onde está desaparecendo toda esta memoria fotográfica. Bueno, eu aquí o deixo e moitas grazas, entón.